Bueno, agardo que me escoitedes ben. Este, aquí, a improvisación máxima. Bueno, benvidas e benvidos a o primeiro directo indoor de Aloveira Today. Isto no, isto hai tempo non esperaba. Xa fixera directos en YouTube, mas debo dicir que aquí no Twitch este é o primeiro directo que fago dentro dunha habitación. Porque é máis, os de YouTube fixéraos como é, fixeraos en exteriores, porque sabedes que os que me seguides un pouco en redes que na Lobeira non hai alá moitísima cobertura. Estamos debaixo do cadradiño vermello da zona de cobertura. Entón, pois por aquí estamos. Vou mirar a ver quen está por aquí. Isto, vou perdidísimo. Eu vou perdidísimo nesto. Son moi boomer de Dios, eh? Bueno, iso, dicirvos, non sei se pasastes pola canle de YouTube, pero hoxe tivemos vídeo no YouTube, vale? Voulle mandar aquí un tema. Hoxe, sabedes que hoxe publicamos vídeo na canle de YouTube unha conversa que tiven o sábado pasado con Darío Lago, o rapaz de Hola, hola Anxo, que tal? Iso, que tivemos un directo hoxe. O son directo que tuvemos o sábado, pasei noxe con a YouTube. Como víchedes, os directos en Instagram teñen este formato e eu o que fago é pasalos
pasalo a formato horizontal, horizontalizalo, como digo eu, e fíxenlle un fondiño aí, un pouquiño así medio diseñado, unha pequena animación de inicio e tal. E é o que pretendo subir de aquí en diante para no sofá e na televisión mentras ceo. Ah, pois que aproveite, Anxo. Bueno, o rollo que estaba contando que fixen os fondos e tal, todo isto que vedes aquí, vale, son cousas que acabo de amañar, que estiven currándome aí un pouquiño e tal, moi pouquiño, e iso que bueno, se queredes noutro momento, noutrora, cando aprenda un pouquiño máis deste tema, pois amósovos como fixen, mesmo esa icona que vedes aí de Twitch, que de vez en cando move as pálpebras, tamén a currei esta tarde e tal. E bueno, un pouquiño así a prisas, isto irá mellorando co tempo, vale? Pero o único era eso, que contarvos eso, si virades o directo de Darío, que vos parecera, e que me contedes un pouco tamén esta tarde, se houbo alguén que me vira esta tarde, transmitindo en directo, porque ese directo perdímolo, xa non o temos, non temos ese vídeo, e iso que falei un cacho, eh? Pero bueno, ben, coido que polo que me dixeron aí por un chat, que a GoPro da bon resultado nos streaming co móvil. O único rollo é que primeiro de nada unha cousa, Anxo, ti que estás por aí, escóitase ben, satura moito, como é a cousa? Bueno, ahora me pos por aí un dedo así si vai ben. Digo que o tema é que dixeron que se escoitaba e se vía bastante ben, estaba transmitindo en 720 a través coa GoPro enlazada co móvil. Vale. Ok, Anxo. Vou encender esta luz porque púxena pa algo. E eso, tamén, se queredes en algún momento, inda que eu son un lego nisto dos streamings e tal, pero como fixen a proba e informeime un pouquiño para o tema de enlazar a GoPro, unha cámara de acción, a un teléfono, que iso pode vos servir de algo, no? Pois para un festival, para calquera cousa, pois se queredes digovos como fixen, vale? Vale, escoitase nítido. Sí, escoitase nítido porque fixen un apaño, vou vos ensinar. Isto é a miña gravadora, vale? Unha Zoom N1 H1N. E resulta que se lle quitas as pilas a unha gravadora destas de Zoom, se lle quitas as pilas e lle pos un cable USB e a conectas o USB do ordenador, pois que faiche as veces dun micrófono de USB. Entón, paréceme a min que me vou a forrar a pasta dun micrófono, porque isto é unha gravadora de puta madre. E penso que se escoita ben, non sei, o mellor si falo así moi cerca, satura moito, pero e nada, púxenlle un pouquiño de música a isto polo fondo tamén. De feito, vou na cambiar agora, vou facer un cross aquí, a algo máis animado. E nada, eso, preguntarvos aos que andades por aquí, se virades o directo e se vistes algo da, o sea, o directo no, a entrevista con Darío, e se vistes algo da conversa con Hola, Borxa, que tal? Da conversa con Darío tamén, claro. Que iso de please. Bueno, pois é que non teño nada máis diseñado. Teño esta que a tiña a medias, vale? Esta chisma que a tiña a medias, coa outra música, claro. De feito, vou na poñer outra vez a outra música, que molaba máis.
Esta é para íballe poñer aí no medio, aquí por aquí arriba, íballe poñer unha pantalla grande, pero xa non me deu tempo porque se me botaba o tempo encima. Entón, nisto andamos. A música non se escoita. A ver se lle baixei demais. Non, pois aquí teño salida. A ver, subina un pouquiño ahora. Moitas grazas, Oleirense. Agora estános seguindo. Ah, teñovos que explicar aquí o momento do spam. Vouvos explicar aquí. Agora deume subidón co tema do seguimento este. O tema este de aquí, que vedes aquí abaixo, vale? Pon, chegaremos aos 43 antes de que eu os cumpra. E remata o día 2 de febreiro. O día 2 de febreiro eu cumpro 43 anos. 3 anos, xa quixera. 43 anos. Entón, chegaremos aos 43 seguidores antes do 2 de febreiro. Vos que decides? Aí o deixo. Se soubera facer unha enquisa, facía, pero como non sei, nin sequera teño posta moneda todavía da lobeira, que serán os lobeiros, por suposto, e nada, iso. Pois moi guai, encantado, Leirense, de que me sigas por aí. E iso, entón dicía, Sanxo, que agora escoitas a música. Ah, vale. Agora sí, agora escoitas a música, entón. Vaya, non se escoita. A ver, espera, a ver si é. Vaya, por Dios. A ver. Pois vou poñer a outra e o que vou facer é cambiala directamente e a tomar polo saco. Está. Aí vai. Agora escoítase, seguramente. Alfredo Anavi vai facer un maratón de 24 horas de Minecraft do sábado ás 17:30 ao domingo. E que dis? Que pase por ali. Non se escoita a música. Pois agora estáme fodendo, o tema este da música. Un momento. Joder, teño que mover esto de aquí. Porque non vin iso. Bueno, moitas grazas polo seguimento. Non vin, pero porque son un chocolás aquí. Pero bueno, aí estamos. Boas, Manel Bardaos, que non te vira entrar no tema, tío. Tens que estar metendo unha canle que non é ou algo. Vale, pois vamos a ver. Un momento. Aceptar. É que igual é porque metín. Aceptar. Igual é porque metín a música. Bueno, decídeme cando se escoite. Vou andar. Vou tocarlle por aquí. Vou tocarlle por aquí, porque. Vamos a ver, mixer. Bien, música. Ah, vale, coño, que tiña en silenciar salida, joder. Ahora.
Agora sí. Agora tense que estar escoitando. Ai, Dios, problemas do directo. Claro, isto na tele faino xente a mazo, tío. Bueno, iso, os que ides chegando por aquí, dicirvos que hoxe publicamos Agora hai música, non? Ei, que? Si, sí, vou na poñer un pouquiño máis altiña, a ver. Aí se escoita un pouquiño de chill, non? Vale, subímola un pouquiño máis. É que o que non quero é que me tape a voz a min, vale? Agora escoítase ben a voz, non? Pois vai ser eso o tema, 20 decibelios e eu falando. O tema, o que vos dicía, non? Que hoxe publiquei a conversa con Darío de O Son das Ideas en YouTube, vale? Se non sabedes de que falo, O Son das Ideas é unha canle de divulgación que para por... Igual cagueina, sí. Sí, acabo de cagala en firme, además. Porque son moi listo. Son moi listo. Ahora parou a música. E digo vos por que parou. Sí, verdad, un gin tonic en o tubera ahora, carallo. Digo, ahora digo vos por que parou. Porque acabo de tirar dun USB para poñer a cargar o ordenador. Porque me estaba quedando sen batería. E acabo de desconectar. Un momento, Está unha chocada todo. Acabo de desconectar o disco duro. Onde tiña a música. Todo moi ben preparado aquí. Pero tranquilos que non pasa nada. Porque desenchufo por aquí, aí meténdolle, Anxo, como te quedas meténdolle picos aos discos duros, así en frío todo. Blum, blum, veña. Vou a mañar o da música para que sigades co gin tonic tranquilos. Vale, buscar. Vamos aí. Este. Aí está. Veña, vámonos aí. Fiesta, festón. Pois iso, dicíavos que vou ir mirando por aquí, Coruña Power. Pois o chill, dixo Tirso. Ola, Tirso, que tal? Benvido. O tema que vos contaba, que entrevistei ao Darío e molou-me moito, a min a verdade, mola-me moito escoitar a xente que sabe máis que a min de moitas cousas e gústame moitísimo falar. Non sei se vos dades conta aínda, pero xa vos iredes dando conta. E nada, hoxe era un pouco explicarvos iso, como fago para o tema de... Como fago para o tema de preparar os vídeos e todo o rollo. Vou quitar de aquí o Twitch porque tiña aquí o directo, pero amáñome ben co tema este. Como facía un pouco para convertir do vídeo de Instagram, vale, que me deu moita rabia outro día. Se tivera outra pantalla ahora, amosábavos un vídeo que estiven vendo outro día e de paso xa facía un pequeno spam do que está por vir o sábado 6, porque o sábado 6 imos a entrevistar, se Dios quere, e se ao final me dá o afirmativo, pero vouvolo dicindo por aquí, imos entrevistar a... este señor, vale? Falta que me confirme, pero en principio díxome que máis chegando o sábado 6, pois que o avisara e tal, entón imos ter un directo polo Instagram, como fixen con Darío, a ver se podo poñerlle un micrófono de solapa para que sone un pouquiño mellor. E imos ter unha conversa con o señor Sergio Vallejo. Así que se queredes facerlle preguntas e toda a pesca, pois ou estades atentos ao directo, ou mandade máis preguntas por privados, ou como seña, eu anoto todo e fago as preguntas que fagan falta.
Y nada, y falaremos tamén próximamente con Pablo Rodríguez Vila. Non vos avanzo máis. Imos ter moitísima máis xente, pero polo de agora, así, un mes en avance. E iso, contarvos, o primeiro que fago é o directo por Instagram, despois o que fago é pasar ese directo que sale, como dicía antes, sale nesta posición, pasalo a horizontal. Sí, Vallejo piloto, Tirso. Boas, a que cheira papá, que tal? Benvido. Pois, o que fago é horizontalizar a entrevista, que leva un cachiño o ordenador, o portátil, quéntase moitísimo. E despois pois metinlle un fondiño que preparei así nun anaco coa tableta e tal. E nada, iso irei pulindo todas estas cousas, vale, porque son eu só e estou a mil historias, pero os directos, ata que non controle máis do tema, non teño pensado traelos ao Twitch, porque tería que poñerme máis o día en todo isto e non teño tempo físico para poñerme máis o día nisto. Dadevos conta que prometín que hoxe iba a subir un podcast e aínda non o puxen a subir, co tema de estar preparando todo isto e tal. Pero bueno, cale, que esta canle a que máis seguidores ten agora mismo. Pois mira, joder, pois non esperaba 11 espectadores. Pois o tema é iso, que deixádeme pechar isto aquí. Que estaba dicindo? Si, bueno, ojalá o gallá arrasara eu. Epai, dos dorei ou dos dorel. Dios, teño que engrandar eso, tío, de verdad, que pequeniño teño. Dos dorei. Pois benvido, dos dorei, moitas grazas polo seguimento. Estamos xa en 24, somente quedan, cantos quedan? 24, 34, 44, quedan 19. Estamos a 19 de cumplir o obxectivo de chegar aos 43 seguimentos antes de que eu cumpra 43 anos. Como vos quedades? Dos do rei, é verdad, dos do rei, algo moi familiar, sí, certo, que certo, porque teño visto algo de dos do rei, pode ser polo Twitter ou por aí. Dime aquí a que cheira papá, pasaron tamén os do Orgullo Galego, os directos ao Twitch. Non sei se son máis cómodos que no YouTube. Home, dende logo que en un directo en Twitch é infinitamente máis cómodo que en YouTube, máis que nada porque YouTube non está pensado para o directo. Eu, se quixera facer o que fixen Antonte en YouTube, primeiro teria que chegar aos 1000 seguidores. Se non tes 1000 seguidores, non podes transmitir en directo dende o móvil. E sen embargo, no Twitch si pode, é que é tan fácil como erguer o móvil e darlle. Flipei con que eu fora o primeiro que, según Twitch en galego, eu fora o primeiro en realizar un streaming en exteriores, a pé de rúa. Eso flipoume, xa estou na historia do Twitch en galego. Outra cousa, sí, si alcanzo os 19, pois non sei, que queredes que faga? É que non sei que teño por aquí para facer algo, a verdade. Si estivera na Lobeira, cousa que non poderíamos estar en directo, si estivera na Lobeira, teria preparada a guitarra e tocábamos unha copla. Pero claro, aquí que fago? Aquí nada, vou mirar a ver se podo ir creando a escena da outra, pero que en canto lle dé a escena, vaise joder. Que estamos todos abrindo camiño en Twitch en galego, dende logo, Anxo. É que iso é moi importante, tío. E eu, quizáis, incorporeime tarde, porque cando vin que Brais comezaba a facer directos, levou unha vida a facelos, pero estaba na Lobeira, e na Lobeira, como xa vos dixen, pois teño moi pouquiña cobertura. Teño dúas rayas de 3G. Entón, con dúas rayas de 3G, dame a min que para pouco dá. Ali. Pero volvendo ao que decía a que cheira papá, que comentaba que os directos son máis cómodos no Twitch, dende logo. O que pasa que hai que controlar de OBS e de todo isto, entón, pois,
filloas non, pois eu sinto. Eu, das 4 imaxes que puxo Orgullo Galego hoxe no Twitter e en Instagram, concordo con Borxa, que dixo que deixaba o cocido fora. Eu, carne cocida, tío, eu prefiro carne á brasa que carne cocida. Non sei vos que pensades, pero... Freixós, verdad? Na miña zona son freixós. Sabedes como lle chamaba? É curiosísimo. Sabedes como lle chamaba miña aboa? Miña aboa, a familia de meu pai, é da zona de Neaño, en Cabana de Bergantiños, vale? De Neaño. E ali, bueno, hai unha peculiaridade coas patacas, que lle chamaban as patacas, a miña aboa toda a vida lle chamou castañas. Vale, é moi típico nesa zona e creo que en máis zonas de Galicia. Pero o máis curioso era como lle chamaban aos freixós ou as filloas, como lle dicides nas Rías Baixas, na zona sur de Galicia, non? Na zona de Ferrol chamámoslle freixós. Pois na zona da Costa da Morte chamanlle follados. Como vos quedades? Porque debe de ser porque son filiños como unha folla ou algo, non sei. Sí, o único bo do cocido son os garabanzos. Conste que hoxe estiven falando diso cun amigo e comentáballe dun garito que hai en Ponteledesma. Non sei se coñecedes un garito que hai en Ponteledesma. Non sei se era Casa Juan ou Casa Félix. Vou buscar aquí no móvil mentras vos lo conto. O rollo é que en Ponteledesma hai un garito que fai cocidos na temporada dos cocidos. Fai cocidos en plan animalada, vale? E... Sí, dende logo que era porque a pataca sustituía as castañas. De feito, as castañas do castaño, do castiñeiro, chamábanlle castañas de orizo. E as castañas a secas eran as patacas. Bueno, pois decía que en Ponteledesma hai un garito que pon o cocido, eu fora alá cos do Coruña Chapter, o grupo de Harley Davidson de Coruña, co que saio eu a veces e tal. Bueno, ahora non moito, pero co que salía eu, do que son historiador tamén. E fóramos alá, vale? Pois eu recordo, aínda era cando estaba máis pucho que agora. Entón chegara alá co meu chaleco aí xustiño de todo e cando salín, aínda yo comentaba hoxe o tipo, cando salín, quedábamo chaleco, pois así, máis ou menos, vale? Non era quen de cerralo máis. Entón tuven que coller aire, pechalo e no primeiro bache que collín volveuse a abrir, non? E comentáballe como era o cocido. E o cocido empezaba. O sea, o primeiro que che poñían na mesa era unha sopeira de caldo e unha sopeira de sopa de cocido, vale? Caldo e cocido, de entrante. E despois traían o típico cocido, vale? A pataca cocida, a carne, todo tipo de carne, soá, costela, lacón, cachucha, a orella, o rabo, había de todo, vale? A maiores traían repolo, grelos, vale? Repolo e grelos, aparte. A maiores traían dúas fontes, unha con garabanzos con chourizo e outra con castañas cocidas con chourizo, que era sublime iso. Ahora, despois, claro, as castañas despois páganse caro, eh? E o curioso de todo isto, despois, cando acababa, no? cando a xente xa acabou de morrer ali comendo, trouxeron os postres. Pois os postres eran, bueno, perdón, e había pan normal, e había tamén o que son as filloas salgadas, a forma de pan para apoiar e toda a pesca. Entón, que pasou ali? Pois cando acabamos de comer, de xantar, no? que xa era demais, o sea, xa estábamos ali, boa, todos apesarados e tal, pois trouxeron os postres, e de postres trouxeron as filloas doces, trouxeron tres tipos diferentes de tartas de queixo, a tarta pastel, vale, a tarta esta pastel que se fai en molde normal, a cheesecake mítica e outra máis que era como tipo un flan, vale, como un flan de queixo. A maiores logo trouxeron tamén, porque era época de carnaval, trouxeron orellas, trouxeron torradas. Bueno, salimos dali rodando. E a ver se sabedes, vou vos dar un minuto para que poñades no chat canto nos cobraron por cabeza. E voume quedar aquí, así, mentres cambio un pouquiño a música, que xa raya un pouco isto.
Borxa di que 15. Vale, Sánchez Ancho di que 14 da 17. Aí o Anxo, aí Anxo notase aí o tema que xa dá rango. Xa non se precipita. Dimas Gel 25 di 10, demasiado barato. Ti escoitache todo o que dixen, todo o que puxo o Nacho na mesa. Todo isto, ollo, todo isto con bebidas, con viño, traía o tipo xarras de cervexa, traía viño, había albariño e tinto, despois houbo chupitos, despois houbo cafés, o sea, todo completo, unha comida completísima, vale? Ben, pois o premio vamos lle dar a Manel de Bardaos, que foi o primeiro que puxo a cifra exacta, 20 pavos. 20 pavos por cabeza e salimos dali como así nos enchera, como os capós de Vilalba. Igual, como os capós de Vilalba, cando está chejando a hora de matalos, aí, veña, pa dentro, e castañas con chourizo. O chourizo, además, deste tipo de chourizo de Lalín, que é como afumado. Dios, que bon estaba, chico. Me cago no demo. É que nunca entenderei os veganos. Pero, aínda así, sigo a dicer que Dios me dea dúas churrascadas e non 10 cocidos. Sí, eu tamén o provei, Anxo. Fóramos a Viana do Bolo. Non, a Viana do Bolo non. Oh, donde é que hai un embalse moi grande? Penso que en Viana do Bolo. Donde está a ermita esta da... que se ve a ermita alo abaixo nun val? Penso que é cerca de... Viana do Bolo e Galicia. Ua, mi madre, isto dá pa un vídeo xa. Uf, que rico xabaril. É moi bon o que fan. Sí, é que temos un colega no chapter que é de... Joder, como se chama? As ermitas. O santuario das ermitas, creo que é. Que está por alo abaixo, no fondo dun val. Cerca de Viana do Bolo, pode ser. A ver se alguén o sabe. Bueno, o caso que fomos para lá coa moto e paramos a comer tamén nun restaurante. É que estos das motos, de verdade, si tedes a oportunidade de comprar unha Harley de segunda mano e metervos no chatter de Coruña, pasade, porque xa con dicirvos que as rutas chamanse polo nome da comida que se vai xantar, entón hai a ruta dos callos, a ruta do capón de Vilalba, a ruta do cocido, de Lalín, a ruta de non sei que. Bueno, o caso que fomos para lá e comimos, xantamos nun restaurante que había pretiño da presa, dunha presa moi grande que hai ali. E o Nacho dixo, sobrou un pouquiño de xabaril con castañas e tal, e deu-nolo a probar. Estaba tremendo. Tremendo, tremendo. Pero nada. Iso. Pero bueno, polo rollo, decídeme por aquí. Dixo un coro que hai en Castrelo de Miño. Pode ser, pode ser. Entre Viana e a Rúa, sí, porque de feito, para despois irnos dali, cruzamos mogollón de veces o Sil. Fixemos o camiño que faz vindo dende... entrando dende fora de... sí, bueno, pola Nacional que entras cara a Sarria. Penso que é por ali. Entre Viana e a Rúa, sí. Sí que hai o Monasterio das Ermitas, penso que é. Señora das Ermitas, en o Bolo, sí. Sí. Como non teño para capturar pantalla, vou poñer así. E ese de aí, vale? Que queda no fondo dun val. Santuario das Ermitas, sí. E... Diócese de Astorga, non sabía. Ostris. O sea, que iso xa non pertence a unha diócese galega. Hostia, Tirso, deixasme de pedra, eh? Baixo. Bueno, pois resulta que fomos para lá e deronnos o xabril con castañas e estaba moi bon. E volvendo da lá, paramos donde fan a bica, como se chama, que está arriba xusto dos cañóns do Sil,
que é, bueno, un lugar donde un dos que iba con nós, a diócese de Astorga é galaica, en serio. Pero Astorga non é Galicia, joder. Oi, de verdad, estadesme matando, Me cajo no demo. Me cago no demo. Ah, vale, de Galaecia sí, joder, vale. Me cago en diola. Pero galaica, o sea, de Galicia, Galicia non é. Que os aí vai sete en Galicia, son tú e Vigo, Que va, non vou nin a intentar. Sei que a miña é Mondoñedo e Ferrol e acabouse. Ah, vale, pero non administrativamente. Vale, pois eu diría que sí. Se tuvera como tomalo, tomaba, me cago no demo. Vou ter que traer estes botellins que hai, pequeniños, de gin e unhas cuantas tónicas e tal, co balón aquí, Poñemos outro tema, vou vos poñer outro tema. Porque estos temas xa rayan un poquinho, non? Así moito tempo. O mellor rachan un poquinho, vou vos poñer do principio. Este era o do tempo de espera. Pero bueno, o caso é ese, que fóramos por alá e á volta viñéramos por un santuario que hai no medio dun souto milenario destes que hai por ali arriba, baixamos por cerca de Manzaneda. Viñemos dando a volta, bueno, fóramos dando a volta cara, buscando os cañóns do Sil, vale? Eu o primeiro fixemos o de orgullo galego e algo plimplau. E as algo plimplau, pois eu nada, eu non teño nin auga. Si agora tiveramos o de bebe, eu faría que bebo, pero non teño nin auga. De feito, teño que ir a por ela. Pois volveramos por un santuario que hai tamén, un monasterio que hai, que é Parador, creo que é Parador, na zona esa. E paramos nun sitio que hai tamén, que é moi famoso pola bica, joder, que aínda mercáramos bica e fora moi gracioso, porque claro, eu levo, non sei se vos dades conta da miña moto, pero eu levo unha alforxa dun lado nada máis e sempre levo moitas cousas na alforxa, levo pues, un kit antipinchazos, levo a roupa de auga, ferramentas. Entón claro, os números que tiven que facer eu para gardar na miña moto a bica foron curiosos, non? Castro Caldelas, aí está. Sí, que en Castro Caldelas dis que si pasas por Castro Caldelas hai que parar e mercar unha bica. Entonces paramos ali, as 12 motos que íamos ali metendo ruido e tal, paramos, entramos todos cos chalecazos ali como di meu cuñado que nos chama os atraca gasolineras. Entón entramos ali en plan en plan banda del patíbulo ali, que parecía que íamos a atracar a panadería, pero no, ao final no, mercamos a bica e tal. Pero si, sí, o que lembro era que un dos que viña con nós viñase queixando todo o tempo porque viña cunha moto destas un tanto tuneadas, vale, destas que son ríxidas na parte de atrás, a roda de atrás levana prácticamente sen suspensión, e o tipo viña desfeito porque claro, toda a zona do Souto e dos Castiñeiros e tal estaba reventadísimo o asfalto, ¿no? Moi reventado. Entón, claro, pues, o tipo viña que non cabía en él. Pero bueno, é moi rica, mas eu recomendo a bica branca de Laza. En Laza estiven eu, Dios, macho, ainda andiven, En Laza estiven eu pasando 10 días no verán, un verán. E molou-me moito unha poboación que había arriba de todo da montaña, subindo por donde está o río donde se baña a peña ali en Laza, había unha aldeiña moi pequeniña arriba de todo que estaba en festas. Chamábase, creo que se chamaba Toro ou Touro, non me lembro. Pero é preciosa esa zona, Non sei en carnaval, non me dan moitas ganas de ir no entroido, pero Toro, verdad? É que é moi bonita esa zona, a min gustoume moito, Mólame moito. De feito, unha das cousas que tiña pendentes, o que pasa que o COVID acabaron con ela, era facer unha ruta que lle chaman a Ruta California, que son a volta a Galicia en 5 etapas, para facela en moto, e ia facela en moto seguida,
O sea, facer os 5 días seguidos. E facela e retransmitila, claro. Pero non en directo, claro. Sí, pero bueno, non sei que carallo pretendo grabando máis se ainda teño toda a viaxe de Suiza sen editar. Pero bueno, tereime que animar en algún momento e editala. O mellor tamén un día edito con vos. Poñome a editar, poño a GoPro dende atrás e vedes como edito. E tamén outra das cousas que iba a facer este ano e que aparou o COVID era que estábamos apuntados un colega máis eu, os dous que fixemos o desafío ao sol o ano pasado, vale, porque o ano pasado aínda non o sabedes porque non o vistes no, na canle de YouTube, pero fixemos un desafío ao sol, saímos o día máis curto do ano, en verán, saímos dende Cap de Creus o amencer, en canto saíu o sol completamente, arrincamos coa moto e chegamos a Fisterra ás 10. Púñase o sol ás 10:48, unha cousa así. Ou ás 11, bueno, cerquiña das 11, preto das 11. E fixemos o desafío ao sol, pasamos un calor da hostia na zona do páramo leonés, vale? Pero molou moito e teño todo gravado tamén, pendente de edición. Non sei, editarei no a dentro de 2 ou 3 anos, ao mellor. Porque vista a cadencia de como se di? Vista a cadencia de edición que teño, pois imos así, un pouquiño a trompicos. Pero bueno, dicirvos que se queredes, eu para falar de comida, de viaxes e de batallas varias, coneto máis veces que faga falta, Porque teño historias para aburrir, xa vos lo digo. Levo dende o ano 96 dando voltas polo mundo. De feito, xa lle din a volta ao mundo, entón podemos falar o que queirades de todo isto. De feito, había unha pregunta. O tal. Non entendo o do tal. Digo, había unha pregunta moi curiosa que vimos nunha revista que había no... Tens que falar de cando estiveras en Rusia. Claro, pero é que eu non estiven en Rusia, Borxa. A que estivo en Rusia foi Lucía. E aínda nos quedan 2 vídeos por facer de Rusia. Un de como se prepara o todo o tema do visado e todo o tema para ir a Rusia, que eso foi un percal bon, porque as axencias de viaxe cobranche un pastizal, cobrabanlles creo que 130 ou 140 euros por persoa por facer o trámite todo, e ao final fixeron elas. Iban 3 amigas, iban Lucía e más 2 amigas que tiña ali en Brunson. Foron as 3 para lá. E non fun eu, nin a San Petersburgo nin a Moscú, eso foi Lucía. Eu somente se editei porque lle din unhas directrices de grabación. Ela levou a cámara porque a miña cámara de blog é mellor que un móvil, no, basicamente. Entón pois levou a cámara, gravou e eu editei todo, vale? Co que ela me foi contando e todo o rollo, editei, no. Pero era ela que gravaba. Ela foi a que viaxou alí, a Transilvania. Ela foi, mentre estivemos en Brunson, ela visitou Estambul, que eu xa estivera cando moito antes, hai como cousa de 20 anos, estive en Estambul. Foi a Estambul, foi a Transilvania, que eu non estiven, e foi a Moscú, e a San Petersburgo primeiro e a Moscú despois. E xuntos fomos á costa de Normandía toda, a Mont Saint-Michel, que eu xa estivera tamén no 98, e a toda a zona de desembarco do día D, e chegamos ata os cantís de Etretat, que se viste esa peli de Lupin, é donde acaba o último episodio, acaba en Etretat. Non fixen ningún spoiler, vale? Podedela ver tranquilos. Sí, é unha pasada dos do rei, é unha pasada. A min Normandía flipoume. Estivemos no... Bueno, teño unha anécdota moi boa que resulta... Claro, nos viaxábamos moito coa cadela, vale? Porque a Lucía non lle molaba deixar a cadela, a Lina, a nosa Lina, non lle molaba deixala no hotel de cans, que había hoteles moi bons en Holanda de cans, vale? Sacaban os cans moito, cuidábanos moito. De feito, unha das veces que a deixamos no hotel, non quería volver con nós do hotel. Pasaba tan ben que non quería volver.
Sí, vivira nos Países Baixos, estivera en Brunsum, moi pertiño de Alemania. Entón viaxábamos no coche coa cadela. E fomos pa lá, no? E tal, bueno, moi ben, buscando hoteles que deixen cas, non hai problema. E claro, chegamos ao chegamos ao cemiterio que hai en Omaha, na praia de Omaha, vale, en Omaha Beach. Chegamos ao cemiterio e dalle a outra por cagar. Sabes? E collín eu unha bolsa tal e collín a o cagarro de lina, no, collín o coa bolsa e tal, pechei a bolsa e dixen, joder, malo será que non haxa unha papeleira dentro do cemiterio. Pois ala que me fun coa bolsa na má pa o cemiterio e podedes vos creer que non atopamos unha triste papeleira en todo o cemiterio e paseámolo todo, pero que non había ningún sitio donde tirar nada. Estaba todo tan cuidadiño e tan medido que dixen, joda, macho, e eu aquí por entre os mortos, tío, cunha cagada de lina na má e eu xa metendo a cagada así na manga, sabedes? Deixando a manga caer sobre a má e a merda así escondida e a manga tapando a má por si me vían e todo o rollo, tío, que joder, a ver que iban a pensar este Nacho cunha merda aquí, a ver que vai facer e tal. Non, non, o da guerra, o dos americanos, o que fixeron os americanos para os seus caídos en Omaha. E fora un cuadro. E despois, claro, despois de ver o cemiterio, fóramos para, como se chama, para un restaurante que había ali cerca, ali pretiño, para xantar. E xa no restaurante xa tiña un contenedor ali fora, xa tirei e tal. Pero, jolín, tío, é que quedeime... Dixen eu, ostres, tío, paseilles todo o cemiterio cunha bolsa de merda de cannama. Non era a miña intención, señores americanos, non mo teñan en conta. Si, si, no, Anxo, é para rirse. E todo isto sin o gin tonic. Si acerto a ter o gin tonic, conto vos máis. Pero bueno, si, visitamos toda esa zona, ata Etretat, visitamos tamén donde queimaron a Xoana de Arco, vale? En Ruán fixemos noite en Ruán e coincideu que o día seguinte cando saíamos botáchete un en unha cunca tamén, me cago no demo. Pois mágoa non poder enviar fotos por aquí xa. Bueno, home, non sei, podes mandar polo teléfono e a mosua si queres, pero que é moi analóxico. Isto todavía é moi analóxico, eh? Utedesme que perdoar, pero eu vou a pouquiños. Entonces, isto vai ser así analóxico mentre eu non de feito tema. Isto a mesma de Xerruán, Etretat, Mont Saint-Michel, Caen, Omaha, Saint-Malo. Saint-Malo foi o que lle quedou a Lucía por ver. Eu xa o vira Saint-Malo no 98, que é onde gravaron Desembarco del Rei. Coido que gravaron imaxes de Desembarco del Rei ali, de Xogo de Tronos. Pero Lucía non quixo ir a Saint-Malo e non entendín, porque eu ensineillo e joder, é que chama moito a atención Saint-Malo. É unha cidade pirata. Era unha cidade pirata. Sí, estive en toda aquela zona, pero bueno, despois fixemos un viaxe por estrada tamén ata Viena. Dende Brunsum ata Viena había uns 1200 e pico quilómetros e pegámonos o tute nun día. Saímos pola mañá cedo, deixamos a cadela no hotel, para ese si que deixáramos a cadela no hotel, porque en Praga había moitos problemas para atopar un hotel con que admitir a cas, e fómonos pa lá para Praga. Fíxome moita graza porque ao lado do hotel, sí, o cemiterio dos americanos, sí, que tiña un tanque ali, tiña un tanque americano ali, bueno, había mogollón de restos da guerra por ali. Quizá, volvendo a ese tema, agora vos conto outro. Volvendo ao tema de Normandía, quizáis a min a zona que máis me flipou foi a zona dos cráteres, dos zambombazos que hai en Point du Hoc, no,
apuntado alfiler, vale, en Point du Hot, que foi donde primeiro bombardearon para anular as baterías todas que estaban cubrindo Omaha e todas as praias. E eso flipoume, os pedazo de cráteres que había de algún obús aí, e ollo, non era unha coña. A min sobrecolleme bastante todo iso. Outro día teñemos que falar do tema militar. Pero o caso é que, iso, fixemos un viaxe tamén a Viena, estivemos en Viena, o día seguinte viaxamos a Praga, e nese viaxe entre Viena e Praga, pasamos unha destas autobahn que había antigas feitas de cemento, vale? E son estas autobahn que non son alemanas, son as que quedaron na República Checa e en Eslovaquia. E podo xurar que Lucía estivo a piques de mandarme parar, porque que non se paraba no coche. O ter as xuntas de dilatación cada 3 metros, unha cousa así, o coche iba todo o tempo facendo trun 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 trun, e que era un non parar iso. Pero bueno, podría... A ver, publicaran en Geciencia un artigo sobre un galego morto no desembarco. Pois pode ser. Pode ser, porque eu penso que hai galegos en todos lados. Mira a min, que estiven en Lucerna facendo un curso nunha escola militar suiza. Estiven en, eu que sei, falando cun dentista. Coñecín a un dentista que era de Coruña. Coñecino en... Donde foi, Fran? En Perth, en Australia. En Perth. Foise pala con 18 anos, coñeceu a que hoxe era a súa muller, bueno, a que daquela era a súa muller, isto foi no ano 2007, tiña 2 fillos xa, non lle querían vir pa Galiza, e o tipo coñeceu a muller, empezou traballando de camareiro e tal, coñeceu a muller, púxose a estudiar odontoloxía, sacou odontoloxía e era odontólogo, e estaba xa pa retirarse. E o Nacho choraba ali falando con nós. Choraba. E que non sabedes, decíame, e que non sabedes o que supón para nós que esteades vos hoxe aquí. Porque cando eu fun a Australia, era a primeira vez, a ver se non me trabuco, era a primeira vez que un buque de guerra español tocaba costas australianas dende había 149 anos. Aí o deixo. Que foi grazas ao viaxe que os australianos mercaron os barcos a Navantia. Non, si teño historias un cacho delas, unhas pouquiñas, sí. Unhas pouquiñas. De feito, noutro directo falarei vos dunha vez que estive nun afundimento dun cargueiro. Con outra música, o mellor. Vamos poñer outra música. A ver, porque non sei canto levamos de... Xa estamos para chegar á hora, eh? Isto, eu penso que ten que xa... Non vamos a abusar tampouco moito, eh? Vou poñer un último tema. Pero este un pouquiño máis animado. Busco, ten que estar aquí, no está aquí. Está aquí, biblioteca. Vería ahora no topo, hostia. Audio. Sounds. No. Apple. Ahí estamos. E agora vamos poñer esta, porque me mola moitísimo esta canción, e xa para finalizar o tema este, porque esta é a canción coa que rematan os meus vídeos de YouTube. É que me mola moito esta canción, en serio que me mola moito, non sei que ten, pero ese pam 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 e a caña que mete, vale?
Xein, antes que rematar o jing. Home, pois eu non sei, tirademe da lingua, conto vos algo máis, pero bueno. Non sei que máis, agora mesmo non sei que máis contarvos. Vale, guardaos. Marcho, Fran, o vindeira vez, tamén con máis historias a contar, acertas. Chao, Manel, moitas grazas por pasar, tío. E logo, se non mirar a Recuncho Gamer, un mociño. Jo, a Recuncho Gamer quería ver eu e fixenlle contra programación, me cago no demo. Iso, nada máis, tipos. Dar tipos e tipas, se que hai alguma por aquí. Darvos as grazas por andar por aquí. Agora vou a mirar todas as mensaxes que teño no Twitter e todo por aí. Que tal? E como lle fago raid? É que non sei facer raid dende aquí. Non sei como se fai raid. Poido facer dende o directo? Ben, sí, mira, o vídeo das 50 do YouTube chegará o 7. Cada 7 de mes vai haber un vídeo das 50 do YouTube. Pero hai unha novidade, porque vou comezar a facer un vídeo tamén estilo das 50 do YouTube, pero as 50 de Twitch en galego. Vale, entón, iso. Empezarei tamén a facer as 50 do Twitch en galego. Vale, e donde o poño? Raiz no me da canle, donde o poño? No chat. A ver, espera. No chat, teño que poñer Raiz. E o nome da canle así, a pelo, sin... Veña, pues vámonos de raid para lá. Parámetros no válidos. Tu cancel de raid. Vamos a ver. Usage raid channel. Vale, entre brackets destes, dime que hai que poñelo. Vale, entre paréntesis, vale. Pues vamos a poñer raid entre paréntesis. Gamer, vámonos todos para lá, a ver aquí. Pues tampoco, me dice no. Espera, a ver. Voy a hacer unraid primero. Unraid. Vale, y ahora, a ver. Sin paréntesis ni corchetes. O comezo a barra inclinada, vale. Barra inclinada o comezo. Raid. Y ahora ponme entre corchetes channel. O guión de diante. Raid. Recuncho. Gamer. Pues no, non vai, tío. Dame raid channel, raid another channel, use some raid to cancel the raid. Vale, antes de raid, xa teño a barra inclinada, raid, que de feito me sale aquí a axuda, raid channel, enviar a los espectadores a outro canal, finalizar a transmisión, pero o que non sei é se está el transmitindo. Yo non está transmitindo e por iso me da tarde. Claro, é todo xunto, joder, eu estaba poñendo de separado. Recuncho. Vámonos aí. Agora sí. Agora sí. Vámonos os 4 para lá. 4 espectadores listos, 5 para realizar el raid. Tal, 6. Estades todos listos. Vámonos agora, veña.